todos, bueno, pois como estuve dentro da gravidade, ben. Bueno, ben sabedes que estar sen luz é un auténtico problema, Axiña estamos na casa de Ángel en Ramirás, que el leva un ano sen electricidade no seu fogar, Pero antes pasamos por Boiro, porque veciñanza da Avenida da Constitución contou o pasado mes de outubro 3 cortes de luz. E o último deles durou 2 horas e media. Dende logo, unha faena para os veciños, pero ainda máis para os que teñen negocios. Por suposto que sí, en Mazaricos tamén sabedes moi ben o que é estar sen luz. Atención, porque o pasado xoves e venres tiveron máis de 40 cortes de luz, De 2 ou 3 segundos, son pequeniños, pero o suficiente para estragar algunhas máquinas ou para volvelas directamente todas. Por exemplo, a máquina de lotaría do bar de Benito. E imaginadevos, estamos falando de Mazaricos, concello gandeiro, leiteiro por excelencia. Imaginadevos ter que muxir así as vacas ou manter o leite frío. José Manuel, gandeiro, directamente comprou un xerador. Benito, microcortes como este, día sí e día tamén aquí en Mazaricos. Isto temos de desayuno todos os días. No caso dos xoves, foron cantos microcortes nunha xornada? Pois durante o día, máis de 40. Máis de 40 microcortes que veñen durando... 3 segundos, 4 segundos, apagar e encender, apagar e encender. Pero para que vostedes saiban que houbo case medio cento de microcortes o pasado xoves, hai unha máquina que nos ten ese testemunho. Ímolo ver. Esa máquina é a da lotaría, Benito, que cada vez que se reinicia emite como este papel mostra, sí, non? Sí, é un papel mostra que non vale, que non é válido, pero é simplemente para probar as impresoras. Pero fíxense vostedes no feixe case medio cento, este é o certificado dese medio cento de microcortes. Sí, non o sobe solo, deso témolo a diario continuamente. Que vos alegan sobre as posibles causas destes microcortes? A quen chamas? A quen chamas? A quen chamas? A Fenosa? A Noturba, pero se eses non teñen teléfono de atención ao cliente, teñen un ordenador que che vai a dicir que é unha avería. Non sabemos a quen dirigirnos, simplemente sabemos que a final do mes non chega o recibo. O voso salvador, Benito, un deles é este sistema, un SAI. Un SAI, porque se non teríamos que estar reprogramando todos os días a máquina de cobrar, os ordenadores, todo. E un deles, por este lateral, temos outro xusto ali en vermello, pero que é moi curioso, Benito, é que curiosamente nun dos concellos que máis electricidade se produce en Galicia teñades que vivir esta situación. É que é moi triste que nos metan eurogeneradores, que teñamos embalses por todos os lados, que teñamos líneas de alta por todos os lados, é o que non temos en líneas de baixa, que é o que nos fai falta. E de feito hai un símil, atención, hai un símil que faz co do leite, sendo tamén un dos concellos máis produtores de leite de Galicia. Que dis? Pois digo que nós, por exemplo, que somos en Galicia somos os maiores produtores de leite, é que nos obrigaran a tomar leite americano de polvo. Desde logo que en sufrides e claramente os microcortes tamén sodes os produtores de leite. Vos no voso SAT, vuestro corzón, José Manuel, cantas vacas tendes de Muxido? Pues ahora mismo hai 530 vacas en ordeña. Si isto ahora está ordeñando na vaca, sí, hai un corte de 2 segundos ou 3, o que sea, vale, a muxidora, bomba. Directamente caen todas ao chan, deixan de muxir. Todas ao chan. É un estrés moi grande para as vacas e non acaban dando leite todo o que ten que dar. Microcortes recorrentes este ano especialmente sensible, falando da contía deles, pero que sospeitas da causalidade tendes, José Manuel? Polo que escoitas, din que é unha falta moi grande de mantenimiento das líneas. Entonces, cada vez que hai un pouquiño de vento tal, as árboles móvense cando vai este tipo de cortes, por falta de mantenimiento. Completamente a escuras, así é como está quedando esta parte desta céntrica rúa de Boiro cos continuos cortes de luz que están sufrindo os principais afectados, vivendas particulares, pero tamén moitos negocios que nos din perden clientes, perden vendas e tamén en moitos casos mesmo a paciencia. Pois o que está pasando é que directamente estamos traballando todos e de repente se corta a luz e tarda horas en volver. Entonces, isto afecta a esta mazán de edificios. Falamos de que tarda 3-4 horas en volver. E se suma que sabemos que aquí en estes edificios hai unha persona en silla de rodas, hai xente maior, o ascensor non funciona. Afortunadamente, polo momento, todavía non houve ningún atrapamiento, pero
pode chegar a darse esa situación. É continuo, nos últimos meses xa foron 3-4 veces. Claro, para atender os clientes moi mal. Non podes cobrar, non podes enseñar ben os muestrarios, non podo enseñar os proxectos no ordenador, non podo facer presupuestos, non podo facer nada. Pero é moi continuo agora, está nos afectando moito. E, bueno, as viviendas igual, sabes? Outro día vi unha señora aí en silla de rodas que non podía subir a casa, entonces terán que cambiar o transformador ou buscar unha solución definitiva xa, non estar facendo apaños cada vez que pasa isto. Aquí está o problema. Sí, realmente esta é o que está dando a lata. Parece que fai uns cuantos anos que hai un raio e desde aquela non vai ben. Non sei se é porque vai tendo diferentes fallos, pero que non está indo ben. Agora, desde o apagón, xa van 3 veces máis que se estropea. Non o solucionaron ben, porque senón nunha semana, en menos dunha semana non se estropea. En odontoloxía, por exemplo, é fundamental pois facer unha revisión completa con unha panorámica, unha ortopantomografía. Non a podemos facer agora mesmo, porque non nos funciona o equipo. Seguen sen funcionar a día de hoxe. Claro, que o problema é non só ese momento en que se vai a luz, o problema é todo o que ven despois. É dicir, onte foi a luz, pero afectou ao servidor. Temos que volver atrás ao papel, bueno, a unha atención un pouco mermada. Non está afectando só esta zona. A ver, esta zona é a que máis afecta, pero os veciños falan pois, que chegan incluso os apagóns ata Cespón, Cabo de Cruz, o sea que é unha línea importante de apagóns. Bueno, xa o adiantábamos, en Aldea Maceira, en Ramirás, hai un veciño que non ten luz na súa casa. Ese veciño chamase Ángel e, dende logo, Ángel di estar vivindo nun suplicio. Por qué? Porque que el ten, por exemplo, que comer de día, ten que facer todo na casa de día, porque cando cae a noite ten que alumearse únicamente con candeas. Moi preto da súa casa hai un poste da luz, pero por moito que vayan os da empresa suministradora de electricidade, non lle dan levado a luz á súa casa. El di que non pode nin siquiera ter comida na casa porque non lle vai a neveira, non lle vai a televisión, está directamente incomunicado, xa non sabe o que facer. Me parece increíble, parece que está vivindo a comezos do século XX. Pois imos a Ramirás. Fátima, canto tempo hai que Ángel non ten luz na súa casa? Hai un ano que Ángel comezou a reforma desta vivenda, hai un ano que solicitou que lle instalasen electricidade e un ano despois, como estamos, Ángel? Boa noite. Boas noites. Estamos, pues, como ao principio, sin solución ninguna e sin facer nada. Empantanados. En que momento estás agora mesmo? En ese momento, pues eso, con velas, con lámparas, con focos, como os primitivos, como fai ten a nosotras. A conexión témola en fronte, tal e o poste onde habería que conectar. Exactamente. O que ten que facer o grupo Naturgy é traer do poste o cable hasta a caixa que está aí na pared miña. Que son apenas 3 metros. Non, son un poquinho máis. Pero bueno, sean 6 ou 7 metros, eso un día facer unha zanja de 30-40 centímetros, eso un par de homes o fai. E ora levas 2 meses vivindo aquí, xa instalado, 3 meses vivindo aquí, desde agosto. Desde agosto. Levo 3 meses aquí vivindo, pois eso. E vemos que este é a túa cociña, este é a túa neveira, que tes aí unha neveira de praia. Para meter exactamente. Nada máis. E vemos que te duchas, afortunadamente tes un calentador de gas. De gas que me soluciona os problemas. Porque senón tamén te ducharías en auga fría. Tendría que quentar agua pois, nunha olla e bañarme como facíamos fai 60 anos. Vamos a facer a proba, compañeiro, vouche pedir que apagues a antorcha da cámara para que realmente vexades como é vivir así, non? Nas escuras totalmente. Vamos a pasar á túa habitación que está aquí ao fondo, non? Sí. Imagínome que o día a día así é moi complicado, non? Porque como faz para lavar a roupa, para calquera actividade habitual? Nada porque se digo, teño que ir ao Avén a Celanova, ás máquinas de lavado automático, ou se non lavala eu de día, facer todo de día porque de noite isto as lámparas, Unha vez que cae a noite, ahora que se fai de noite máis cedo, imagino que se acaba a actividade. As lámparas, mira, comprei esta nos chiniños e non dura nin 10 minutos. O sea, que ao final a candea, non? Está calculada para 2 horas e pico e en menos de 15 minutos acaba. A min cústame facerme a idea de como é vivir así. Tío, que é o que pides, Ángel? Que che fagan caso dunha vez, non? Eu pido que manden unha persona que vexan os temas que estén mal, que se resolvan. Se os teño que resolver eu porque son cousas miñas, que se resolvan. E se son deles,
polo apartado que eles teñen que traer o cableado, que eu non podo subirme un poste e sacar a corriente, que iso ten que facer o grupo Naturgy, e o resto que o fagan. Pero que che den unha solución Que canto ten unha antes. solución e que o fagan xa, non que esperen a dentro de un ano, senón, un Así generador está claro ou... que así non se pode vivir, graciñas, Ángel, porque ademais ora chego o inverno, compañeiros, e vivir así, sen luz e sen calefacción, é imposible. Claro que a imaxe é tremenda, porque no verán aínda máis ou menos o día é longo e tal, pero agora no inverno que a 6 da tarde Xa é xa noite. completamente noite pecha, vivir así con candeas, parece iso. E agora... Lembro un programa da Televisión de Galicia, a Casa de 1906, que fora maravilloso, un reality, pareceme unha imaxe do ano 1906, a verdade. E agora chega o frío, iches, a ver Buah. se o miño como se quenta e todo, porque aí ten que facer frío, home, que así non se pode vivir. Tremendo. Estamos falando de Ramirás, estamos falando de problemas en Boiro, estamos falando de problemas en Mazaricos. Hai que Pois hai analizar que é un o problema. que está pasando, Hai un dende problema. logo que sí.